Ola, María. Ola, Marina. Que nos vas presentar? Oxe, empezamos con arte, que che parece? Arte, sempre. Eh? E surrealista, pues... moito millor, non? E porque pues acabo mira, de leer Granel. Pois, pues comenzamos precisamente con Eugenio Granel. Regreso dun surrealista exiliado de Violeta González Forte. E Violeta González Forte é doutora oh, en Historia da Arte pola Universidade de aquí de Santiago e unha especialista na obra de Eugenio Granel. De fecho, fixo a súa tesis sobre el no 2015. E eh, o que nos fala neste libro é eh, de que regreso dun surrealista exiliado, fala de cando regresou, pero fala sobre todo de que durante moitos anos o eh, Gene Granel foi un gran descoñecido aquí. Pois sí. Ele exiliouse moi cedo, pero aquí era un gran descoñecido. Eh, na década, pois pues, mira, dos anos 50 e 60 elevou moitos premios internacionais, pero aquí prácticamente pasaba desapercibido, no? Entón, hai, bueno, a obra xa veis que ven moi ilustrada porque trae reproduccións das principais obras del desa época, do exilio, e trae mm, alrededor de 80 fotografías. Bueno, eu creo que é un traballo así moi rugroso sobre, sobre Granel, que si sí, é certo que agora se coñece moito máis aquí, de feito, hai a fundación pensais, e todo, pero, si, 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 é un dos puntos, claro, é un dos puntos, é un dos puntos que toca, por exemplo, uh -huh. tamén un dos puntos é falar desa fundación Granel, daqui de Santiago, tamén, pero, bueno, eu creo que hai eso que é interesante, os sea, anos 80 que foi cando el regresou, sí que se instalou no 85, en Madrid. creo que foi por aí que ainda uh -huh. lle costou un pouco arrancar, nese sentido, de ser máis coñecido, pero, bueno, Pou a bueno, pouco, pero penso que... claro, xa, tamén era foi unha época de apertura, apertura en España, o cal o surrealismo tampouco é fácil de entender, é eh, moi eh, non é precisamente ese arte generalista, digamos, non? Pero bueno, eh creo que a fundación está facendo unha boa labor aquí uh -huh. en en Santiago, el sentirse compostelán eh, obras como esta que nos achegan a personaxes tan importantes, porque sí, fo, é importante, é un representante de uh -huh. sí, sí, sí. desa de de, de arte, eh, creo que Que, que bon, lelo, ¿no? interesante, interesante, interesante telo, polo menos aprendemos algo, non só so da vida del, sino tamén da arte. Entón, para os que lle gustan e os que non lle gustan os cadros, as pinturas e tal, creo que Granel sempre pode ser unha boa lectura.